Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente el cargo de inspector jefe de la Policía Local del Concello de Ribeira, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como el Estatuto de Autonomía de Galicia. Este é o momento no que Xosé Manuel Bretal Laranga prometía o seu cargo como novo xefe da Policía Local. O novo inspector asumirá dende hoxe a xefatura do Corpo da Policía Local de Ribeira, en sustitución de Pedro Fernández, quen ocupou durante estes últimos anos a xefatura e que acaba de xubilarse. Este axente natural da parroquia de Oleiros leva máis de 25 anos formando parte deste corpo. No seu discurso aludiu a que asume este novo reto con responsabilidade e ilusión, e sobre todo con moitas ganas de traballar. A Policía Local é o corpo de seguridade máis próximo e accesible ao cidadán e, en consecuencia, o que máis se lle exixe. Porén, temos a obriga de revisar continuamente as nosas estruturas e procedementos, de adaptarnos ás necesidades cambiantes da nosa sociedade e modernizar os medios, a formación continua, en definitiva, acadar o nivel das expectativas establecidas. Pola súa banda, o alcalde Manuel Ruiz desexoulle os maiores éxitos, xa que, segundo el, serán os éxitos de todo o pobo. Desexarlle ao amigo Bretal moita suerte. Creo que hai moitas cousas nas que evidentemente temos que ir traballando entre todos. El comentaba un dos grandes eivas que ten en estes momentos non esta policía local, sino todas as policías locales, que é a falta de efectivos. Ao remate do acto, o novo inspector recibiu as felicitacións, primeiro da súa familia, e despois de compañeiros e amigos que non quixeron perderse tampouco este momento.